Moi bo día, Eva. Contigo quería falar dos estudantes, porque en realidade nestes días que estuvemos falando tamén con estudantes, dímonos conta que a vida do estudante non comeza o primeiro día que chega á universidade, non? Que hai toda unha historia antes, pois cando deciden que carreira estudiar, que universidade, a que universidade ir, si lles chegará a nota, si non lles chegará a nota. Teñen tamén un papel aí todos os orientadores dos centros de ensinanza secundaria, cos que tamén pois, hai que traballar para orientalos, non? Que esa a idea. Non sei, como ves ti que podemos avanzar nese sentido para cara a facilitar a vida do estudante incluso antes de que chegue á universidade? Pues una idea podría ser, sobre todo, dar información, ¿no?, a los orientadores de los diferentes institutos, tanto ESO como formación profesional, y esta información que sea información relevante de cada uno de los grados y formación relevante de la universidad. Y cuando incluso antes das xornadas de Benvida, non? Sí, evidentemente antes de las jornadas de que xa se están facendo. Na ESO sería o ideal, es decir, antes de chegar incluso ao bachiller, non?, que xa teñen que elegir aí si van por ciencias, si van por humanidades, por sociales. Entón, información, pero que sea de la universidad y de los grados, específicamente de los grados para que sepan exactamente qué es lo que va a desarrollar, qué es lo que va a estudiar el alumno, cuáles son sus salidas profesionales, que yo creo que eso es importantísimo. Claro, moitas veces é que esa é unha decisión, non?, que teñen, é decisión clave, non? Saber a empregabilidade de cada unha das titulacións, non? Está moi ben. Sí, entonces ahí se les puede enfocar, pues, por el tipo de prácticas que hacen, por ejemplo. El tipo de prácticas que hacen puede llevarles a tener una idea de cuáles van a ser sus salidas profesionales. E que moitas veces non saben ni siquiera que teñen prácticas na carreira, non? Tamén a veces ocorre, non? Pues a veces ocurre eso, sí, es verdad. Y a veces se han quedado en una idea de la profesión, ¿no?, de esa carrera, pues de hace 20 años y ahora, bueno, con todo lo que evoluciona, ¿no?, la tecnología, pues las salidas profesionales han evolucionado también muy rápidamente y en los últimos años pues más. Entonces, que los orientadores tengan una información clara es fundamental. Y otra cosa que también creo que deben de tener es información clara de los recursos que le ofrece la universidad. Recursos a todos los niveles recursos a nivel de becas, recursos a nivel de transporte, porque eso también facilita a la hora de elegir, ¿no? Claro, ese é outro tema, non?, que tamén nos preocupa, non?, como institución, con unha labor social, o tema das bolsas, non? Porque moitas veces pois, os estudantes teñen problemas económicos e teñen que saber que podemos garantir que poidan continuar os seus estudos en igualdade de condicións, non? E que teñan a posibilidade de seguir e de non interrumpir as súas carreiras, non? E a verdade é que cando falamos de bolsas, pois sempre hai unha historia detrás dunha persoa, non?, que pode continuar ou que pode ter esa posibilidade de continuar a súa carreira, non? En ese sentido, nós temos moitísimas bolsas na universidade, non? De bolsas comedor, bolsas de transporte, de distintos tipos, pero como poderíamos mellorar ou que cousas crees que temos que cambiar, non?, dentro de esas posibilidades? Bueno, primero potenciar lo que es la información, la comunicación, ¿no? También transmitir qué tipos de bolsas tenemos y cómo podemos ayudar. Yo creo que como grupo, ¿no?, H2040 somos la universidad de las personas, ¿no?, lo tenemos clarísimo, y nadie se puede quedar fuera de la universidad porque no tenga recursos económicos. Eso es un mensaje que hay, bueno, que lo tenemos muy claro. Y Incluso cando veñen alumnos de outros países, non? Porque tamén temos bolsas para estranxeiros que se poidan incorporar á universidade. Sí, tenemos bolsas para extranjeros, damos apoyo también a deportistas de alto nivel, a personas, ¿no?, que no tienen recursos. Y la política de bolsas, además de ser muy importante porque es un recurso económico, ¿no?, y quita presión, creo que a los estudiantes y a sus familias también les ayuda a quitarse un peso a nivel mental, ¿no?, es decir, a mantener la salud mental de nuestros Bueno, e ademais esa é a realidade e a concepción dunha universidade pública, non? Como é a Universidade de Vigo, e que como queremos que sexa igualitaria para todas as persoas e que calqueira poida continuar os estudos, non? Agora temos xa en primeiro a matrícula gratuita e desde a Universidade de Vigo queremos. Queremos fomentar ter moito máis apoio, moitas máis bolsas, para que ninguén se poida quedar atrás e que todos poidan continuar as súas carreiras. Manutención, transporte y alojamiento son fundamentales, que todo el mundo pueda tener acceso a ello. O sea, tenemos que trabajar firmemente con las instituciones para aumentar el número de bolsas, con instituciones públicas y privadas que nos pueden ayudar y de hecho actualmente nos están ayudando, y luego las bolsas propias de la Universidad de Vigo, que también hay, pero intentar potenciarlas para ayudar además a los diferentes colectivos de la universidad y los diferentes E o estudiantes. terceiro aspecto sería o transporte, porque o tema de mobilidade tamén é moi complexo, non? O campus de Vigo está afastado da cidade, nos campus de Pontevedra e de Ourense pois están máis preto da cidade é máis doado, pero con todo hai xente que non vive nesas localidades, non? E ten que desplazarse diariamente. Eso tamén é un problema, non? Porque tamén pois, precisa de recursos económicos para facer eses desplazamentos. E implica que ten un custo e que non todo o mundo obtén esas facilidades, non? E deberíamos intentar que tamén fora moito máis igualitario e moito máis homoxéneo, non? Independentemente de onde vivan. Que se che ocurre que poderíamos facer en eses casos? Pues para lo que es el transporte interior, ¿no? Yo creo que ahí hay como dos niveles también en los que podemos trabajar. Uno es el transporte dentro de los propios campus, que eso podemos facilitarlo pues con el transporte mediante bicicletas, monopatines eléctricos. En Vigo ya tenemos, además somos pioneros, ¿no? Puedes... Efectivamente, temos aí un vehículo autónomo que se está desplazando polo campus de Vigo como froito dun proxecto de investigación dun grupo de Atlantic, que está moi ben, sí. O sea, eso é unha novidade, desde logo, que se pode estender ao resto dos campus e que ademais pois, a un futuro pois, sería ideal innovar, non?, no ámbito do transporte. Pero eu creo que á vez tamén temos pois, que ter axudas e apoios por parte pois, dos concellos, das diputacións, non?, que intentar pois, que nos axuden tamén con bolsas para poder dar esa posibilidade, non?, aos estudantes de que se acheguen ao campus. Exacto, yo creo que ese es el segundo camino, es decir, hablar con las instituciones para reducir lo que son los costes en transporte hacia los campus, ya sea en tren o autobús, ¿no? Y de esa forma, pues bueno, reducir lo que son los gastos del alumnado cuando se transporta, bueno, cuando se dirige, ¿no?, a cada uno de los campus y facilitarlo.